Ola, este é o séptimo capítulo deste manual de antropoloxía filosófica e este capítulo en concreto está dedicado ás imaxes do ser humano no século XIX. Sería os desenvolvementos máis ben implícitos da antropoloxía filosófica, aínda non se explícita como disciplina, deste século XIX. Eh, Comezo o capítulo facendo unha recapitulación das conclusións antropolóxicas que hai no século XVIII, na cal se xuntarían tres elementos dentro deste espazo epistemolóxico antropolóxico. Non? Por un lado, estaría o esquema antropolóxico que decíamos que aparecía coa conquista, non? Que aparecía xa no Renacemento, este esquema antropolóxico tripartito, que no seu momento, no seu nacemento, tiña unha intención moral, e que dividiría as comunidades humanas en tres grupos, que serían salvaxes, bárbaros, civilizados. Salvaxismo, barbarie, civilización. Este esquema antropolóxico xa está consolidado neste século. Temos outro elemento fundamental para a construción desta antropoloxía como disciplina, que será o método comparativo. O método comparativo partía da idea de Malouet de que era posible establecer un paralelismo entre os amerindios e os antigos habitantes de Europa. Esta posibilidade de comparar un grupo de humanos coetáneo a ese autor con outro grupo de humanos moi anterior, pois asentaba unha idea de que era posible aplicar ese método comparativo, esa comparación, de momento non estamos falando dun método propiamente dito, esa comparación a distintos grupos culturais. Vemos en Lafitau que outro teórico que neste século XVIII compara a licios e iroqueses. Os iroqueses serían unha comunidade do actual Estados Unidos, unha das comunidades indígenas que atoparían os colonos na súa chegada, e os licios serían unha sociedade, se non me equivoco, na zona de Asia Menor, en todo caso coñecidos polas polis gregas, non? E a súa intención comparativa, Lafitau, os seus estudos son abertamente confesionais, non? Serían para esta comparación estaría ao servizo de mostrar que o ateísmo nunca non existe nas sociedades, non? Entón, outro terceiro elemento que tamén vemos aparecer neste século XVIII é a escala cronolóxica. Temos, por un lado, un esquema antropolóxico tripartito, por outra banda, un método comparativo ou unha comparación entre sociedades, aínda que podemos chamarlle método ou non, de momento non parece pertinente neste século XVIII, e, por último, temos o terceiro elemento que nos faltaría, unha escala cronolóxica na cal ubicar as distintas fases, os distintos modelos de sociedade, non? Dese esquema tripartito antropolóxico e as distintas sociedades que se estarían comparando nunha liña progresiva de desenvolvemento da humanidade. Este é o grande mito da modernidade, da ilustración, a idea de progreso, a idea de que as distintas manifestacións da humanidade, de culturas, se poden ubicar en puntos concretos dunha liña que, polo xeral, conduciría ata a civilización dos autores que teorizaban sobre ese progreso, non? Serían esa sociedade
que contextualizaría esa teorización a que ofrecería o punto final dese progreso lineal. Entón, como comeza o século XIX para a antropoloxía? Decíamos que neste século XVIII xa tiñamos consolidado estes tres elementos que serán fundamentais para a constitución da antropoloxía social e cultural, non o vou anticipar, e logo a antropoloxía filosófica. Non? Bueno, século XIX comeza con a importante o importante papel que adquire a historia no mundo do coñecemento neste século. Non? A historia impregna neste século todas as disciplinas. Todas as disciplinas, as distintas ciencias, convértese en ciencias históricas. Non? Son super importantes os desenvolvementos xeolóxicos históricos deste século que un pouco, bueno, os estudos de Lyell serán fundamentais para a construcción dos estudos de Darwin sobre a evolución, non? Esta propia conceptualización da evolución das especies, a orixe das especies na obra de Charles Darwin, é un froito claro desta hexemonía histórica do coñecemento neste século. Entón, de existir unha ciencia do home, neste século terá que desenvolverse como unha ciencia histórica do home para poder defenderse como unha ciencia solvente entre as demais. Non? Entón, como facer unha ciencia histórica do home con todos os valeiros de evidencia histórica que teríamos ao longo da humanidade nas distintas sociedades que non terían escritura e das que ao mellor non se conservaría aínda tendo vías de acceso a ela ou as vías de acceso están truncadas por unha imposibilidade de coñecemento. Bueno, pois utilizando para encher os ocos desta evolución das sociedades eses métodos que dixemos no anterior punto. Ese método comparativo, utilizando sociedades do presente para imaxinar e describir as sociedades que non coñecemos e que ocuparían o seu posto nesa escala tripartita, salvaxismo, barbarie, civilización que víamos. Entón, a través destes dous elementos sería como se construiría esta ciencia do home como unha ciencia histórica do home, da humanidade. Esta antropoloxía. Non? Entón, vemos aflorar xa de xeito explícito na segunda metade do século XIX unha antropoloxía social, unha antropoloxía cultural, esta denominación dependerá do contexto do que falemos, estadounidense, británico, francés, na cal se realizaría un estudo da historia da humanidade a través de distintos estadios ou fases. Este esquema tripartito pois, poderá autores desenvolverano, introducirán subdivisións internas dentro do salvaxismo e da barbarie, unha vez construído estes estadios e a súa categorización e descripción dos rasgos de cada estadio, teríamos un segundo proceso de adscripción dos povos aos distintos estadios a través das características que manifestarían. Non? Entón, vemos aflorar, decíamos, unha serie de ensaios, de obras que estudarían esta historia da humanidade, como, por exemplo, pois, as de Tyler, as de Morgan, e moitos outros autores que na segunda mitade deste século XIX pois van estudando culturas contemporáneas e a través deso pois inferindo como serían esas sociedades primitivas, sociedades das que non temos un coñecemento directo e polo cal presupoñen estes estudosos que
que serían como estas sociedades que no presente eles ven pouco evolucionadas, que ven pouco desenvolvidas, que ven nunha escala ou nun lugar anterior nese progreso lineal. O contido destes ensaios amosa, por un lado, o uso deste esquema clasificatorio e deste método comparativo, pero tamén amosa a ideoloxía colonial subxacente ao nacemento da antropoloxía. Da antropoloxía cultural e social explícita, enténdese, non o vou... Cando fale do nacemento da antropoloxía, polo menos neste punto, falarei desa disciplina explícita. Esta ideoloxía colonial que impregna este nacemento é aquela que entende que os salvaxes, que categoriza como salvaxes, son primitivos. Estaría colocando a aquelas comunidades do presente coetáneas nosas como os nosos antepasados en realidade. Sería esa ideoloxía colonial que o que decíamos era que no canto de marxinar e de simplemente explotar aos salvaxes, estuvímolo no capítulo anterior, o que faría sería considerar que hai que levar eses salvaxes á civilización para eliminar a súa indolencia, para eliminar o seu sistema de valores que está lastrando o seu desenvolvemento humano. Entón, cales son as implicacións positivas e negativas deste nacemento da antropoloxía? Destes esquemas que están e destes valores que están presentes implícita e explícitamente neste nacemento desta disciplina explícita, non? Bueno, pois por un lado, San Martín estuda os elementos negativos. Os elementos negativos serían que hai un cambio da valoración dos demais, da valoración deses presuntos salvaxes como primitivos, ubicándoos nunha escala anterior de desenvolvemento, o cal implica necesariamente unha devaluación do outro. Este é o principal elemento negativo desta particular manifestación da antropoloxía, non? Este interese científico o que faría sería pois ubicar a ese outro como imperfecto, como anterior. E, por outra banda, o outro aspecto negativo intrínsecamente relacionado con isto é o análise metonímico das culturas e das sociedades. É dicir, a través do estudo de rasgos concretos, como a cantidade de enerxía que é capaz de mobilizar un grupo, como o seu nivel de desenvolvemento armamentístico ou tecnolóxico no referido ao traballo sobre a natureza, a través deses elementos concretos das manifestacións culturais, das construcións, da arquitectura, a través deses rasgos concretos ou da religión, estaría estendéndose esa comparación devaluativa de nós cos outros á cultura no seu conxunto. Habería un salto inferencial entre sinalar que un rasgo tecnolóxico concreto dunha sociedade é inferior ao noso, que o arco é inferior a un fusil de precisión. Eso podría establecerse unha comparación tecnolóxica baseada en determinados parámetros, pero estender metonímicamente esa comparación á sociedade no seu conxunto e dicir que esa sociedade que utiliza o arco é inferior, ten menor valor que a sociedade que utiliza un fusil de precisión, xa implica un salto inferencial. Non está nas premisas de orixe, non? Supón unha expansión ilexítima desta devaluación. Pero, por outro lado, San Martín sinala rasgos positivos neste nacemento da antropoloxía social e cultural, neste uso do esquema clasificatorio, do método comparativo, da linealidade cronolóxica sobre esa idea de progreso e desa ideoloxía colonial implícita. Elementos positivos son que
que se constitúe así con estes elementos, en particular co método comparativo e cos esquemas antropolóxicos, unha estrategia de investigación e clasificación. Ofrécese así un método, un sistema, unha estrategia consolidada que permite realizar unha investigación que non sexa a cegas das sociedades humanas, non? Xa teríamos unha especie de tablas que encher a hora de coñecer e estudar outras sociedades. Permitiría acumular datos con un marco teórico que permitise sacar deles o seu máximo proveito, non? Categorizalos e comparar as distintas sociedades e os distintos elementos da súa cultura, non? Outro elemento positivo será que a partir deses distintos rasgos que se estuden nos distintos estadios que se ubican na humanidade, eses rasgos, religión, a economía, a organización política, as manifestacións culturais, cada un deses rasgos irá constituindo a lingüística, irá constituindo unha rama da antropoloxía que progresivamente se irá non separando completamente, pero sí adquirindo certa independencia unhas das outras co paso das décadas, non? E o último dos rasgos positivos é que este método comparativo, este esquema antropolóxico en estadios, implica necesariamente unha unidade psicofísica da especie humana. Unha unidade na que estaríamos todos, culturas que se vexan desde este punto de vista como máis ou menos desenvolvidas, pertencerían a esa unidade, a esa identidade. Aínda que o outro sexa un eu mesmo devaluado, non deixa de ser un eu mesmo. Isto, bueno, ten a súa importancia filosófica, aínda que a nivel práctico, pois se dea un pouco de bruces coa realidade das consecuencias destes esquemas, non? Sobre todo as consecuencias que terán estes esquemas antropolóxicos e da devaluación do outro, sobre todo a comezos do século XX e en concreto no Holocausto, non? E nas distintas formas de racismo institucionalizado ás que asistiremos neste século XX e XXI. E así péchase esta primeira parte que fala da eclosión do nacemento da antropoloxía social e cultural como disciplina explícita. E xa con eso rematamos esta primeira parte do capítulo na que se analiza a aparición desta nova disciplina, desta antropoloxía social ou cultural no século XIX, e comezamos unha segunda parte deste capítulo que fala de como nese século XIX aparecen tamén unha serie de teorizacións que englobaríamos dentro dunha antropoloxía filosófica, aínda que neste momento histórico aínda non se denomine con ese concepto, non? Isto aparecerá no século XX, como veremos no seguinte capítulo. Entón, esta segunda parte fai un repaso moi breve, moi superficial polos denominados mestres da sospeita. Estes mestres da sospeita englobarían a tres grandes pensadores desta segunda metade. Son, por un lado, Karl Marx, por outro, Sigmund Freud e, por último, Friedrich Nietzsche, aos cales se sumaría Ludwig Feuerbach, que se me foi o nome, Ludwig Feuerbach como un pouco antecedente desta filosofía da sospeita, é que esta filosofía da sospeita sería unha crítica de distintas imaxes do ser humano e ao mesmo tempo un intento emancipador desas ideas do ser humano ou desas realidades que estudarían, non? Esa sería unha definición así rápida que fai da filosofía da sospeita, entendendo que é unha etiqueta
bueno, se adscribe con posterioridade a estes pensadores con a idea de englobalas baixo unha certa reacción hacia determinadas ideas do ser humano desta época, non? Hexemónicas nesta época, anteriores a estes pensadores, é que San Martín sinala que é moi importante nestes autores non caer nesa visión antihumanista que en ocasións se dá do seu pensamento. Entón, fai a continuación desta introducción, fai un repaso moi breve, xa digo, por estes autores. Empezamos con Feuerbach. Feuerbach pasa por ser un pensador crítico coa religión, co papel da religión en concreto nas sociedades, e que sinala que esta religión é un obstáculo para as realizacións humanas, e que non deixa de ser esta religión, o concepto de Deus, ya todas as crenzas e ritos relacionadas con elas, unha hipóstase, unha substancialización das aspiracións humanas, desa perfección imaginada a partires das imperfeccións que observaríamos na humanidade. Entón, Feuerbach aquí neste punto vemos como rebaixa a teoloxía á altura da antropoloxía, sinala San Martín, pero ao mesmo tempo eleva a antropoloxía á altura da teoloxía. É moi importante tamén para a antropoloxía filosófica os posicionamentos en favor da corporalidade, a recuperación do valor da corporalidade na filosofía de Feuerbach. Elemento que, xa dicíamos, viña sendo denostado polos distintos filósofos dende a modernidade, non? Particularmente dende Descartes. Bueno, logo de falar de Feuerbach, San Martín pasa a falar de Karl Marx, o grande teórico da alienación humana. Se ben esta alienación xa se estudara previamente, en concreto de xeito notorio por Hegel, o seu mestre, Kant pasa por ser o que lle dá un significado, un contido concreto a esta idea de alienación. A alienación serían os mecanismos sociais e económicos que nos enmarcarían como unidade e que nos obrigarían a esa venda da forza de traballo na que consiste a alienación. Ese ter que vender a nosa forza de traballo, ese alienarnos a través dese traballo xa deshumanizado, no cal somos parte dunha cadea de produción ou de montaxe, no que eses produtos non acaban sendo nosos, non acaban impregnándose de humanidade, senón que contribuímos parcialmente á construción de produtos deshumanizados, sería no que radicaría esa alienación, esa mutilación social e económica do ser humano. E é moi importante neste punto de Marx que sinala San Martín que non se queda nunha crítica negativa a esta alienación, senón que ademais propón unha sociedade na que sería posible a eliminación desa alienación, na que sería posible a realización dunha esencia humana. Aquí teríamos un elemento importante da antropoloxía marxiana, que esa realización da esencia humana pasaría por tres elementos. Serían o traballo, a consciencia e a socialidade. E sería posible a reconciliación deses elementos nunha sociedade socialista que estaría por vir, non? Se Marx é o filósofo da alienación socioeconómica dos humanos, Sigmund Freud será o pensador, psicólogo, mas eu creo que é máis conveniente falar del como filósofo, da alienación mental, e a decir psicolóxica, mellor dito. Esta alienación psicolóxica complementaría a alienación social e económica de Marx, non? Xa non sería a sociedade e a economía na que nos estamos inmersos a que nos aliena, a que nos separa da realización da posibilidade humana,
senón que son as nosas propias experiencias persoais no seo da familia, no seo da infancia, no seo do noso desenvolvemento, da nosa configuración da personalidade, esas mutilacións que se poden dar ao longo dese proceso serían as que levarían nun momento xa máis avanzado da vida dunha persoa a unha serie de obstáculos, de dificultades ou de impedimentos que farían que ese ser humano non se poida relacionar de xeito pleno cos demais ou coa sociedade ou coa natureza, non? Estas mutilacións que se darían ao longo do desenvolvemento da madurez psicolóxica, non? Do desenvolvemento familiar do ser humano, emocional, serían causas mentais que na inmensa maioría dos casos serían inconscientes e que condicionarían ese comportamento. Non só estaríamos, retomamos, condicionados polos factores sociais e económicos que nos obligan a vender a nosa forza de traballo, senón que ademais estamos condicionados psicolóxicamente por esas experiencias que tivemos ao longo da vida. E no último dos pensadores que abordamos nesta filosofía da sospeita estaría Friedrich Nietzsche, quen teoriza sobre a morte de Deus, entendida esta non como unha crítica atea hacia a religión monoteísta, senón como unha crítica ao fundamento filosófico, existencial, moral, que estaría de xeito pois dun xeito subxacente a todas as manifestacións concretas de moralidade, de ordenación social, o que el denominará formas petrificadas de conciencia. Esa súa belixerancia contra ese Deus non sería contra o Deus dunha religión concreta, senón sería contra esa sociedade que unha vez xa descrida, que unha vez xa na que triunfa o ateísmo ou na práctica, aínda que se continúe asistindo ás cerimonias religiosas, a crenza en Deus xa na práctica está moi debilitada e non existe, pretende manter unha serie de elementos de mentalidade asentados nese fundamento, nese Deus no que xa non creen. Neste punto vemos aquí un ataque ao fundamento que, se ben decíamos que o paso da Idade Media á Idade Moderna nesta doxografía convencional que a veces San Martín toma, supón o paso da concepción de Deus como fundamento da existencia do mundo, do noso coñecemento, do noso comportamento, etc., o paso do home, do ser humano, como ese fundamento, pois esa morte do fundamento estenderíase, a crítica nietzscheana estenderíase a esa concepción do home como fundamento, que será tan presente no século XX, non? Aínda así, é que conducirá á teorización da morte do home, pero xa non por parte de Nietzsche, senón por parte de Foucault. Isto veremos no seguinte capítulo. Esta crítica de Nietzsche, entón, é hacia esas formas petrificadas de conciencia, a esas conciencias deformadas, baseadas nese fundamento que xa non existe. E, polo tanto, a súa crítica, como as críticas que fan os autores que mencionamos antes, e con isto pecha o capítulo San Martín, non son unhas críticas negativas exclusivamente, como xa sinalábamos en Marx, senón que o que Nietzsche intenta é espertar unha emancipación desas formas petrificadas de conciencia. Non se basa só nunha crítica negativa. Será todo a teorización da vontade de poder, non? Que teremos en Nietzsche, a vontade sana fronte a vontade enferma. Esta
emancipación humana estará latente máis ou menos visible, pero bastante visible en todo caso nestes autores, nesta filosofía da sospeita. Non só se tratará de criticar determinadas estruturas, determinadas ideas ou pensamentos, senón ofrecer unha vía para a emancipación humana. E con isto rematamos este capítulo. No seguinte pasaremos ao século XX e xa aí sí o nacemento da antropoloxía filosófica como disciplina explícita. Ata entón.